Profesor, a comunidade científica cada día está máis preocupada polo auga e xa non só pola evidente merma dos recursos hídricos, sino tamén pola calidade do auga. Como de grave esta situación? Pois máis do que o que un pensa, creo, ¿no? Porque tendo que vivimos un país, Galicia, moi generoso nese sentido, pero con moita agua superficial, pero as analíticas que se fan de forma sistemática en todos os ríos de Galicia están contaminados, sobre todo por coliformes secarios. E só é cando a Unión Europea amenaza a Xunta de Galicia por o Goberno de España con 20 millóns de multa, cando se actúa e se fai unha nova depuradora, probablemente con condicións suficientes para garantir un vertido de agua digno. Eu digo tamén a situación galega de tan específica, con esa dispersión de poblacións, ese tratamento non chega a todos os sitios. Esa mala xestión ese residuo gandeiro está afectando de forma relevante a nosa calidad de salud.